Seguimos no faladoiro hoxe na compañía de Xamaría Castro, de Arturo Maneiro e de Jano Leis, máis ou menos 20 minutos de tertulia. Temos que falar do caso Calviño. Hoxe se confirmaba que o deputado de AGE, David Fernández Calviño, abandonará a Cámara a finais de mes para se centrar no seu labor de investigador en Dinamarca. E todo apunta a que a seguinte na lista, Carmen Iglesias de Esquerda Unida, non vai renunciar ao seu escano. Hoxe volvía a decir que lle corresponde e que vai exercer o labor para que foi elexida por os cidadáns. Así que pode ser que teñamos que reeditar o grupo mixto na Cámara Galega, logo de tantos anos. Bueno, eu quero que coñecer a vosa opinión sobre este asunto, sobre como xestionou AGE esta cuestión. Recoñecía Yolanda Díaz onte que houbo erros na forma na que se abordou o tema, e que credes que vai pasar? A ver, Arturo, por exemplo, ti. Bueno, a mí me parece que todo este proceso que está a vivir AGE ou AGE é un problema ou unha manifestación do certo, diríamos, conglomerado político que existe no seu interior, non? E que eso leva a unha serie de problemas bastante serios. Si non fose así, probablemente este tema non tería sucedido. Está claro que si, cando se fixeron as listas, houvese claridade neste asunto que están dicindo de que en caso de que falle salta porque hai que manter a proporcionalidade, probablemente isto sería unha cuestión mecánica, non? Como se fai noutras listas, que inmediatamente, digamos, renuncia ao que lle corresponde, vai outro. Como non existía eso, e creo que sigue sendo un conglomerado complicado esta forza política, pois a mí me parece que isto é unha manifestación clara de cando pois as cousas son bastante complexas, complicadas, confusas, que creo que todo este conglomerado é moi confuso. Logo falamos máis. Hoxe falaba Beiras tamén dunha ofensiva por parte dos medios de comunicación, non? Iso tamén é certo, porque sodes os medios de comunicación os que promovedes. Somos e sodes, non? Un pouco, que dicir que somos do gremio, Arturo? A ver por aquí. Por eso podo decilo. Xamaría e Jano, que opinan deste asunto? A ver, Xamaría Castro. Bueno, a mí me parece que efectivamente o xestionaron mal, pero penso que foi mal xestionado desde cando se formaron as candidaturas. Non opino como Arturo de que calquer coalición ten que ser un conglomerado, porque realmente penso que non, porque tamén pode ser un conglomerado un solo partido, eso e casos se teñen dado, porque claro, a UCD, por exemplo, era un partido e como rematou, por exemplo, non? O sea que casos está claro que hai, non? Por exemplo, a min o que non me cabe na cabeza, pero supoño que sería polas prisas ou non sei, é que haxa uns acordos sobre estos temas e que non se poñan por escrito, por poñer un exemplo, non? A mí me parece que eso tiña que quedar por escrito. Tampouco me creo moito, ainda que, bueno, as persoas hai que darlle a oportunidade de decir din a verdad, pero me resulta difícil creer o que di Carmen Iglesias de que non sabía nada, porque eu sei como son esas cousas e hai un funcionamento no que acabas enterándote das cousas, pero é máis, incluso se non estás enterado, eu creo que tes a obligación de enterarte de como queda, me parece que debe ser así, non? E entonces, bueno, pues isto evidentemente foi mal xestionado, ten un custo, probablemente que foi exagerado, que aparece nos medios de comunicación, non? Pero bueno, eso pois sempre podes decir que é exagerado ou que non é exagerado. Todo depende desde que ángulo o mires, non? E logo, eu creo que o Calviño sí que non ten nada de culpa de nada, vamos. Eu creo que el lle ofrecen un traballo que parece que lle resulta apetecible de exercer de investigador en Dinamarca e se vai para ali. De que lle acusaron? De que tardaba uns días, eu creo que tardou uns días para ver se solucionaba o problema. E non se solucionou, e entón agora deixa isto. A mí non me parece o problema en todo caso del, non? En todo caso me parece da xestión que se fixo no seu momento. A ver, Jano. Bueno, vamos a ver, eu, en principio, a verdade, é un tema feo que non contribúe, senón todo o contrario, non? A afianzar a credibilidade dos políticos diante da ciudadanía. Dito isto, voume apuntar, en certo modo, a tese de Beiras, por unha vez.
No sentido que eu creo que é un tema que está, desde Queda o meu punto grabado de vista, isto, creo que está excesivamente, sí, que está, desde o meu punto de vista, creo que está excesivamente magnificado e agora vou dicir tamén que a responsabilidade desa magnificación, en certo modo, pois tena tamén o propio AGE. Por que eu digo magnificado? Bueno, porque o tratamento informativo deste asunto pois non ten correspondencia con outro tipo de feitos para min moito máis graves que ocorriron aínda moi recentemente que os tratamentos informativos foron minúsculos. Así, non é de recibo que un señor se pasee por unha televisión, por un plató de televisión, recoñecendo que pagou sobresoldos e recoñecendo que as finanzas do seu partido, un alto cargo político, que as finanzas do seu partido son un 70-80% absolutamente irregulares ou ilegais e o tratamento informativo seña absolutamente menor. Non me preocupa a cuestión ni siquiera o tratamento informativo, o que me preocupa incluso é a reacción cidadá. E tamén neste momento fago abstracción da forza política que pertence a ese cidadá ou ese cargo público. Me daría o mesmo que fora do partido A, B, C ou D. Parece que é un feito gravísimo, prácticamente casi ninguén se enterou, salvo os que o viron na televisión, algo máis ou menos, e aquí parece que non pasa absolutamente nada. Dito isto, por que se produce esta magnificación? Bueno, pues decía antes, eu creo que hai unha certa responsabilidade de AGE, porque AGE se presentou no seu momento nas eleccións como os campeones del bien e del mal, é dicir, como que ellos, unha estrategia moi maniquea, de buenos e malos, donde todo el mundo era malo e solamente ellos os buenos. E, bueno, é certo que en política non todos son iguais, porque non todos son iguais, nin os partidos son iguais, nin os políticos dentro de cada partido son iguais. Pero é certo que todo o mundo tiene sus pecaditos. Unos tienen mortales, van al infierno, otros pasan por el purgatorio y otros tamén los tienen pecaditos veniales. Este é un pecadito venial, es un pecadito venial. Pero isto forma parte do que dicíades vos, precisamente dun problema de transparencia, que houve un problema de transparencia. E o AGE presentouse no seu momento como campeón da transparencia. É certo que tamén hai un pecado original incluso dentro do propia ANOVA. A ANOVA é unha extensión do BNG, e a ANOVA presentouse co BNG en moitos concellos, e, polo tanto, se hai unha excisión e te vas do BNG, o lóxico, se eres coherente co que ves defendendo, é entregar as túas actas ao BNG. Porque, ao fin e ao cabo, isto é transfugismo puro e duro, cousa que non ocorreu. No meu concello presentáronse como BNG e no meu concello houve unha excisión e non lle entregaron as actas ao partido ao cal se presentaron. O teu concello Teo, digo por dicilo, por se alguén se despista. Pero no meu concello outros concellos. Aí ao lado de Santiago. Original. Segundo lugar, terceiro lugar, eu creo que alguén tamén o tocachedes, é dicir, hai un cuestionamento do que é ás veces as coalicións políticas. Igual que no seu momento se fan neste país gobernos bipartitos así de maneira apresurada e acelerada, que logo se convirten en gobernos bipartitos cando teñen que ser gobernos que poidan estar de coalición de dúas forzas políticas que deben de ser gobernos, pois ás veces aquí o mesmo, pois as presas e facer as cousas mal, se fan coalicións, moitas veces antinatura, por cuestión de puro oportunismo político e logo pasa o que pasa. Poñamos o caso alemán, vexamos como en Alemania hai neste momento un proceso, un goberno de coalición e hai todo un proceso de discusión onde hai máis de 200 persoas implicadas nese programa de goberno e onde incluso se somete por parte da fuerza política a referendo e ao final haberá un goberno de coalición e un goberno de coalición presidido por a señora Merkel e el resto de los ministros que serán del SPD ou serán de la democracia cristiana forman parte del mismo gobierno. Bueno, esta pasa un pouco. E, hombre, e en terceiro e último lugar, eu creo que Esquerda Unida terá que facer tamén unha reflexión sobre cal é o seu papel, porque é unha organización políticamente absolutamente poliédrica, é dicir, en Andalucía goberna co Partido Socialista, en Cataluña coquetea co soberanismo, en Extremadura pois permite o goberno do Partido Popular e en Galicia goberna con un partido radical e un partido soberanista. É dicir, bueno, pois claro, todo este tipo de cousas ao final, ao remate este tipo de contradicións terminan aflorando e aquilo que se presentou como unha esperanza de cambio e radical, etc., pois termina, diríamos, contribuindo ao nivel de frustración que ten a cidadanía e, polo tanto, como cidadán me preocupa. Desde o punto de vista cidadán, me preocupa este tipo de cuestións. Pero vamos a ver, o outro non era a realidade. Como ben dices, todos os partidos políticos, cada un é como é, as persoas que están nos partidos, cada un é como é, pero, polo tanto, non pode aparecer un na Cámara Autonómica como apareceu AGE dicindo vos non sabedes facer política, os que sabemos facer política somos nós, e vimos agora aquí a ser os que realmente representamos ao povo, non sei que, e aos 4 meses se produce este tema, que decir, oye, vostedes son igual que todos os demais, vostedes teñen un problema. Por que ten tanta repercusión? Xustamente por isto. Como é o que ven aquí, diríamos, de puro político,
e de repente, ao pouco tempo, aparece unha trapallada dentro da súa plantexamento político. Pero de lo de Pablo Crespo non me dices nada. No, de Pablo Crespo, yo creo que Pablo Crespo creo que é imputado, creo que está na xustiza, creo que é unha persoa que están detrás dele, quer decir, que non temos, eso está no día a día nos periódicos constantemente, pero Calviño non está nos periódicos, e Age tamén está buscando constantemente diríamos que a gran cantidad... Ten este tratamiento sin ser culpable de nada. No, pero Age está realmente intentando sempre nos medios de comunicación ter moita repercusión. Beira sempre fai un numerito para aparecer nos medios de comunicación. Ahora, como non lle gusta, pois non quere salir. Entón, bueno, tes que estar as duras e as maduras. Por tanto, Beiras, tes que estar preparado para isto e po contrario, non? A ver, Xan, algunha cousa máis ao fío desto? Sí, eu quero dicir unha cousa. A mí, francamente, me parece máis unha chapuza que outra cousa. En cambio, non me parece unha cousa de gravedade. Sinceramente, non me parece unha cousa de gravedade. En todo caso, me parece de gravedade, pois a veces que haya determinadas intervencións do señor Beiras, por poñer un exemplo. Eso sí que me parece máis grave. Isto me parece unha chapuza, en todo caso, mal xestionada, e que, ademais, pois, que se exagerou moito, por exemplo, incluso metendo a culpabilidade de Calviño, que Calviño que fixo ao final, demorar un pouco o de deixar o escaño, pero a min eso non me parece tan grave. Eu digo tamén unha cousa, isto tamén representa que Calviño, home, non ten moito aprecio o que é un cargo de elección popular, que dicir, se eres unha persoa que te presentas para que te elixan, estás no Parlamento, o ser parlamentario ten unha dignidade, ten unha representación do povo, entón, ao primeira de cambio, me vou. Non sei se vai a gañar máis. Sai un traballo e ten que irse. Por certo, non pode ser... Quero pensar que algunha responsabilidade ten o goberno do Partido Popular coas súas políticas deste país, que a xente mellor deste país ten que marcharse a traballar fora. Pero bueno, eso deixémoslo para outra cuestión. Para algo ten que ir traballar a Dinamarca cando podía estar sendo aproveitado neste país. Non faledes, sabe. En edafoloxía. É unha mezquindade que dixo onte aquí tamén o teu colega Carro. Este señor se vai, non porque o necesite, porque está gañando moito diñeiro no Parlamento. E se se vai alá é porque probablemente non lle gusta o que está facendo no Parlamento, porque Beiras tamén di moitas veces que el estar no Parlamento... Que no Parlamento se gana moito diñeiro, me parece que tampouco é correcto. Se gana moito máis diñeiro no Parlamento que fora. Unha cousa que se gane máis e outra cousa que se gane moito diñeiro. Eu un parlamentario lle pido que faga ben a súa labor. Se é médico, non lle pido que lle guste máis o Parlamento que a medicina. En todo caso, terá que cumprir o seu papel no Parlamento mentras estea. Pura e simplemente. E se a lle gusta a investigación... A mí me parece que se un señor o elixen e aos 4 días se vai, me parece que é un desprecio... Neste país non ten posibilidade de traballo, sai un traballo... E se alguén o contrata unha empresa, e despois se vai para outra, entón tamén lle fai unha faena á empresa que estamos falando do Parlamento, dun cargo de elección. Eu creo que non queredes recoñecer o asunto. Cando un tío se presenta unhas eleccións e se presenta dentro dunha plataforma que vai a ser que rexenere a vida política deste país. Nunca podes prever que pode ocurrir na tua vida privada e profesional, e entonces moitas veces tens que abandonar. El non sabe... Creo que desde ese punto de vista non é o problema. Creo que non é o problema ese. El non sabe que é un investigador e que está buscando a posibilidade de irse a donde sexa que lle den un traballo. Por que te presentas nunhas listas nun posto que vas a ser? Reconoce o mérito de que unha persona xoven que está en proceso de formación acepte o reto de comprometerse políticamente. Podes despistar por donde queiras o tema, pero non é o problema de eso. Eu creo que o problema son outros. Non ten... Non me podo... Xa puxemos enriba da mesa. Xa quedou... Está posto enriba da mesa. Eu a veces escoito todo o contrario, que este se quera agarrar o escaño como sexa, e cambio esta vez resulta que ao revés. É que hai reaccións en sentidos moi distintos, efectivamente. Bueno, eu creo que o problema está polo outro lado, que falábamos. No, eu único que quería decir... No, nada máis unha cousa, non. A legalidade, en todo caso, pois ten todo o dereito Carmen Iglesias a ocupar o escaño porque está así. E esa é a legalidade para os parlamentarios. Logo hai a legalidade interna de Esquerda Unida, que iso é outra cousa totalmente distinta. Si había un acordo escrito... Claro, e o lógico é que Esquerda Unida ahora sancione a Carmen Iglesias. É o que digo que vai facer.
Jano ten outra teoría. Claro, No, porque pero ahora ao final. No, eu teño un dato máis que me breve. que me leva a pensar que posiblemente houbera ese descoñecemento por parte de Carmen Iglesias. Isto foi un acordo moi precipitado, e tan precipitado é que eu podo enseñar 2 programas diferentes de AGE no meu propio concello. 2 programas políticos, 2 programas electorais distintos, pero distintos en puntos, en aspectos clave, totalmente distintos. Bueno, teremos ocasión de seguir falando desta cuestión, por moito que a algúns lles pareza que a magnificamos, pero é un tema que na rúa interesa, eu creo que interesa. Temos que falar, nada, é que temos 4 minutos para falar de Carlos González Príncipe, outro dos protagonistas da xornada, exalcalde socialista de Vigo, logo de que onte, en resposta á apertura de 2 expedientes disciplinarios por parte da dirección do partido en Vigo, pois desvelara 21 casos de supostas contratacións irregulares de achegados e familiares de cargos socialistas na cidade olívica. Bueno, Príncipe é un político polémico, non? Eu creo que lle gusta un pouco tamén esa polémica, non sei vos, teño que empezar por Jano Leis, porque compañeiro de partido ao fin e ao cabo, para que me digas en 30 segundos que che parece todo este asunto. Pois horriblemente mal. En termos, por deformación profesional, diría un cero patatero tremendo a Carlos Príncipe por unha cuestión, simplemente por facer unha denuncia como unha venganza política, cando como cidadán e como militante socialista estaba obrigado a por, si consideraba que isto era absolutamente irregular, a polo coñecemento de quen corresponda, incluso das autoridades judiciais. E un cero, se é certo, que eu creo que si é certo, as denuncias de Carlos Príncipe, pois moi mal por Abel Caballero, porque non é un problema de irregularidades. Que poden, mellor, as contratacións ser feitas de maneira absolutamente regular e incluso de maneira absolutamente legal. Que non é presentable. Non é presentable. Que sigamos con contratacións a dedo e con contratacións a dedo que benefician a familiares de responsables políticos. Me dá o mismo do partido que seña, porque é un fenómeno extendido en todo o país, non é un fenómeno específico, pero algo que temos que acabar, porque isto é unha lacra da democracia. E non sairemos adiante, mentre non acabemos con este tipo de prácticas. E isto tamén teno que entender a cidadanía, que moitas veces son os que fomentan, impulsan tamén este tipo de conductas por parte da clase política. Ainda que non son os que toman as decisións, pero bueno, a ver, Xan e Arturo, rapidamente. Sí, no, a mí me parece que Carlos Príncipe aí se veu moi mediatizado pola cuestión de estar expedientado antes e saca todo isto. Non sei se será verdade ou se será verdade en parte ou que sexa. En todo caso, eu coincido co que di Jano, que isto había que tratar de rematar e de forma decidida, ademais con eso, o sea, conscientes ademais de que caso de que suceda en Vigo, seguro que non sucede en Vigo solo, nin moito menos, sino que sucede de forma bastante generalizada e ten que ser algo que hai que cortar, evidentemente. Arturo. Bueno, pois tamén, lóxicamente, eu creo que Carlos Príncipe tivo esta reacción frente a unha agresión do partido, que non sei se tiñan razón ou non, de facer o expediente, o segundo expediente ou máis expedientes. Carlos Príncipe é un home mediático, un home que está nas tertulias televisivas, radiofónicas, e, polo tanto, é un home que lle gusta estar nos medios, e, polo tanto... No candeleiro, e, polo tanto, se ten esa posibilidade, o mellor outros militantes do Partido Socialista en Vigo lles gustaría facer cousas parecidas, pero non terían esta repercusión, pero como ten esa posibilidade, aproveita bastante ben, e, bueno, pois, crea un problema dentro do Partido Socialista, crea un problema máis en Vigo, onde os problemas do propio partido pois son bastante grandes con respecto ao alcalde Abel Caballero, e, polo tanto, bueno, pois non sei se o expediente yo abre o sector de Abel Caballero, o expediente de Carlos Príncipe, pero, bueno, efectivamente hai un choque de tres nese caso, non? Supoño que... Só me queda unha dúbida. Diante deste tipo de cousas, que fai a oposición municipal? Se isto era público e notorio, por que a oposición municipal non denuncia este tipo de casos? Que pasa? Son cómplices tamén da situación, hai reparto... É que isto que a min, de verdad que me parece un tema clave no proceso de regeneración democrática deste país. Creo que é unha lacra que hai que erradicar de maneira contundente. É unha boa operación esa de pasarlle a responsabilidade ao... No, é que... É un argumento oratorio. A responsabilidade de que o fai, pero tamén hai unha deixación de responsabilidade por parte da oposición, por parte... Olvido de Vigo, si queres, donde se goberne.
de que seña coñecedora este tipo de cousas e non se denuncie. Se non se denuncian por parte da oposición, solamente, para min, solamente pode ter unha explicación de que haxa connivencias tamén por parte da oposición e que haxa tamén disfrute do mesmo tipo de preventas. Non podo entender. E falo en xeral, non prescinto lo de Vigo. O sea, que o problema de parece Vigo que é hai que algo- o problema de Vigo é que na No, pero oposición hai O problema de Vigo disfrutan das prebendas No, pero de todos os sabemos que como se fan lamentablemente moitas veces este tipo de cuestións. Se reparte la tarta, 20 para ti, Ves 10 para como- ti, 10 para mí. E así En estamos, calquera e así caso, estamos. En A ver, calquera caso, a ver. isto é impresentable que a ciudadanía e sobre todo na situación na que estamos, non solamente porque hai unha crise, senón porque isto, de verdad, este país non sairá adiante mentras non señamos capaces de conseguir que a honestidade en política seña un valor De todas rendable en formas, a termos mí me políticos. gustaría tamén decir unha cosa. Mentras non se demostre que isto é así, No, pero habrá vamos que a ver, habrá que ver Collelo si, con pinzas, non? claro, si isto é certo ou non é certo, porque eu coñezo casos de xente que se acusou de colocar a familiares que ese familiar se estaba colocando antes. eu estou falando en condicional Por iso tamén. digo, efectivamente, hai que ver A ver, si é certo ou non é Por certo. suposto Xan, que hai que Xan, velo. a ver que pechas ti, que pechamos xa. No, o que se dan moitos datos, eso é verdade, pero claro, tamén o mismo que se inventan uns poucos datos tamén se poden inventar moitos, non? Pero bueno, Como eso, se é un, eso estaría así, así. Pero no, pero o que quería decir é que me parece que por parte de un portavoz do Partido Popular se decía que se estaba considerando o de presentar a denuncia ante os tribunais. O que pasa que o din agora, claro que saliu o tema. Pero tamén, desde o punto de vista xurídico, está todo perfectamente verdade. Se eu non cuestiono ni siquiera irregularidades ou ilegalidades, cuestiono o feito. O feito, sí. Eu, mira, eu teño un familiar que está nunha institución de dimensión internacional. A súa dona aprobou 3 procesos selectivos por estar na institución e por ser dona de unha persona que xa está traballando na institución non se lle admite. Xa me parece excesivo. Quizáis un pouco, pero, chico, non? que polo Superando os sistema, procesos correspondentes. dedocrático. Xa, pero- Porque outra cosa son oposicións. Un fillo dun concelleiro pode aprobar unha oposición, por suposto. Por suposto. Pero que por sistema dedocrático se estean contratando familiares de responsables públicos ou representantes públicos, a mí me parece isto, Bueno, isto nos- deberá de haber unha lei que incompatibilice esa calquera posibilidad, caso- que impida En esa calquera posibilidad. caso hai que Deixámolo. demostrar Impide esa cada un posibilidad. desos casos e habería que ver claramente Mañás- se se dá ou non se dá. Mañá seguiremos falando deste asunto, veremos se hai algunha novidade e dos outros que tratamos, por suposto, tamén na tertulia de hoxe. Temos que deixar, que estamos xa fora de tempo, grazas aos tres, por disentir, por non estar de acordo, porque eso enriquece moito o programa. Arturo, Jano e Xa María, como sempre, un placer para min e para nós tervos por aquí. A todos, grazas por seguirnos un día máis. Mañá, entrevista ao voceiro do PSDG no Parlamento, Méndez Romeu, e logo tertulia, como sempre, para comentar a actualidade da xornada.